para seguir falando do común, agora de outro punto de vista que é o filosófico. Abraham é doutor en filosofía pola UNED e ten escrito textos que ha hecho centrais para a filosofía humanista, como é Vivir o acontecimiento, que é 2016, ou Corpocicuitos, Máquinas de subjetivación, ambos en Eusein. Ademais, ten escrito monografías excelentes, digo por Rousseau, sobre filósofos contemporáneos como Deleuze, Jameson ou Negri. E do que vai falar hoxe vai ser sobre potencia e o poder, precisión sobre o común e a comunidade como medio de comunicación. Vale, moi agradecido. Bueno, en primeiro lugar, fico moi agradecido polo convite, polo esforzo que sei que se fixo para que pudese vir, porque a verdade é que as datas me coincidían un pouco mal. E tamén estou moi agradecido a ter aprendido tanto ao longo de toda a tarde, porque, vaya, pareceme ademais un panel como que moi completo, non? Dende a especialización da historia, falando, non sei, do que somos os antecedentes que hai que ter en conta para poder falar dunha loita social como a do Nunca Máis, un estudo de campo brutal, antropolóxico sobre o asunto, o punto de vista activista, ecoloxista, tan centrado e tan práctico e tan pedagóxico que eu, a verdade é que eu agradezo moito, mais polo mesmo motivo, para min é necesario xa desculparme de antemán porque eu non vou ser especialmente pedagóxico, porque precisamente como eses temas fican perfeitamente tratados, entendo eu o que adoito é a traballar con conceptos. A mí o que me interesa é o concepto do común, a mí o que me interesa é traballar a vez, ou neste caso desligar o concepto de común do concepto de comunidade e ver que cousas hai aí, que resoancias hai entre os dous e que problemáticas hai, se que as hai, como para poder entender de algún xeito dende esta perspectiva todo o que sucede cando un apela a un concepto do común sen telo nin definido, nin traballado, nin pensado un pouco especificamente. Entón, levamos toda a tarde moi pegados ao chan e iso é estupendo, pero eu, desculpándome, non me vou a pegar moito, porque a mí me interesa ver as resoancias do concepto. Entón, por exemplo, aquí traballamos sobre o común, falamos sobre o común. Ben, non é que eu sexa demasiado fan da etimoloxía, pero ás veces a etimoloxía ten unha súa parte de interese, e a mí me interesa precisamente porque pode plantear ecos ou estoupidos ou toques ou caídas que poden chegar a ser se cada interesante. Entón, eu diría, por exemplo, proveniencia latina do común, verbo comunis, forma técnica comoini, algo que se ten en común. De aquí xorde comunidade, máis tamén comúnico, que é comungar, e comunicar é que comunicar. Entón, de entrada temos que tanto a cuestión da comunicación como cuestións que ás veces parecen afastadas, como o tema de comungar, resoan dentro desa raizame de entrada, porque o termo do que proveñe en común é un termo que se chama munus, onde a raíz dominante é mei, e que isto asume, por exemplo, que o afamado lingüista Emile Benveniste, por exemplo, di unha frase que a mí me interesa moito, que afirma que este munus, este concepto que parte toda esta raizame, é, di el, un don que obriga a un intercambio. E di isto onde mete en medio dous conceptos a priori opostos, como don e intercambio, porque di que mei refire maiormente a cambiar ou a intercambiar. Esta raíz é a mesma que temos nós, nas nosas linguas, con mutuo, cando falamos de remunerar ou cando falamos de inmune. E isto de inmune, por exemplo, claro, ten que ver co sentido que se lle dá habitualmente de inmune o que non cumpre coa obriga de restituir, por exemplo, o que se salta o intercambio.
Por todo isto, por exemplo, un filósofo político moi interesante que se chama Roberto Espósito conclúe que é o intercambio a base do común e a base da comunidade, porque a comunidade sería, di Espósito, o conxunto de persoas ás que une un deber compartido ou unha débeda. Bueno, isto levaría a unha temática que eu aquí non podo desenvolver sobre ata que punto levar este camiño nos obrigaría a traballar o concepto de débeda. E como a maneira de desligar intercambio e débeda sería difícil a non ser a partir dun traballo específico que outros fan a través do concepto de don, de doazón, que sería de interés, pero que eu aquí agora non podo desenvolver. A mí, sin embargo, me interesa algo que eu, bueno, neste caso discrepo do que plantea Espósito, porque esa mesma raíz de Mei, de munus, tamén é propia de outros conceptos de interese. Por exemplo, é a propia do sánscrito mezati, ou do que é cambiar, tamén, vale? Pero tamén dos latinos transmeo, que é atravesar, cruzar, pasar dun lugar a outro, ou commeatus, que é algo semellante, tránsito, paso, comunicación, outra vez, salvoconducto. Está presente tamén no sánscrito minoti, que é construir, ou no latino murus, muro, muralla, defensa, vale? E especialmente no sánscrito mitra, que é amigo. Vale, a mí por que me interesa a cuestión? Pois me interesa porque toda esta constelación de sentidos distintos apela, entre outras cousas, a movimentos que son sempre movimentos de paso, que son movimentos provisionais, que son movimentos transitorios, que non se fixan en ningún momento, que son que poden entrever certo lazo de unión, que poden ter que ver cunha construción, pero esa construción sempre é algo momentáneo, vale? Entón, a mí me interesa isto para intentar pensar o tema do común do lado da potencia en canto posible ensamblaxe que funciona nun momento concreto, pero que non pode ter, en ningún caso se pode pretender que fique no tempo, salvo cunha mutación que vai ser perniciosa ao meu xuizo, que é a comunidade e o poder da comunidade, como algo oposto á potencia do común. Vale? É dicir, outros dirán a maneira de reterritorializar ou pechar, controlar, ter controlado algo que en determinado momento foi simplemente un fluir aberto, incontrolable, e de aí de feito a súa riqueza. Claro, neste sentido, cando se fala da construción dunha comunidade, neste plano, se falaría dun proxecto que intenta servir como defensa cara ao outro. Por isto se cadra o tema do sánscrito este mitra, que é amigo, porque quizáis a defensa da comunidade ou a instauración dunha comunidade é a circunscripción, é acoutar un espazo, un límite, a partir dese límite hai un outro, ese outro pode ser categorizado como un inimigo, porque está alén do límite, non? Bueno, se cadra, pois o problema da comunicación neste sentido é se é posible facer unha comunicación que non sexa directamente entre amigos ou entre membros da propia comunidade. Por isto se cadra, pois, por exemplo, Derrida, un autor que a mí me interesa moito, traballaba coa hipótese, entre outras, claro, de que a política era o xogo da discriminación entre o amigo e o inimigo. Entón, unha nacente ou crecente comunidade de amigos, comunidade de iguais, sería simplemente unha delimitación daquilo que se inclúe e daquilo que se exclúe en aras dunha fronteira ideal, impermeable, infranqueable, excluinte, etc. Entón, a cuestión é quen está fora disto, ou como se decide a formación da comunidade, a quen se exclúe, cando esa fronteira que o único que vai a facer é separar o propio do extraño
o eu do outro, cando se nos ponemos estrictos e cadra todo o límite non está claro, ou é poroso, ou está, se queredes, contaminado por aquilo que tenta deixar precisamente fora de sí. Entón, claro, visto así, cada vez que alguén se apropia de algo e exerce ou pretende manter a súa propiedade sobre iso, aquí falar de propiedade privada e de redundancia, difumina a concepción do común que dende ese momento xa queda atrás, xa fica atravesado. Bueno, entón, o problema é se é posible pensar ou non é posible pensar unha comunidade que non se base nestes supostos ou se podemos esperar algo dunha potencia do común sabendo de antemán que non vai a ficar pechado en ningún caso en algo que se poda soster no tempo se non é a costa de diluir a súa potencia para controlalo por parte de algo diferente a potencia que é o poder. Eu estou todo o rato pensando no tema das xornadas. É dicir, eu estou pensando todo o rato no movimento do Nunca Máis como un exemplo disto. A tentativa de en certos momentos, a partir de ali, de reconfigurar ou apropiarse de algún xeito daquela potencia e facer diso outra cousa distinta, como se fixo en tantos e tantos explosións sociais, de forma moi evidente no tema do 15M, por exemplo. Bueno, pois eu estou todo o rato pensando niso, pese a que intento traballalo a nivel teórico, non? Bueno, si asociamos naturalmente o común coa falta de propiedade, ou en todo caso facemos cunha propiedade compartida. Bueno, a mí me interesa isto de compartido no sentido de que todo o que é compartido está de antemán partido, vale? Ou fracturado. Dá lugar ou pretende ou asume unha fenda ou unha fractura. Entón, dende o momento en que un suxeito, sexa un suxeito individual ou sexa un suxeito colectivo, o que pretende é facerse cargo destes restos do común que son inasimilables para unha conciencia, sexa unha conciencia individual ou sexa unha conciencia colectiva, aquilo que se comparte pois pasa a obviar, a non ter en conta aquí os restos que non son senón fisuras, fracturas, e se non as ter en conta é precisamente porque o que se busca dende unha comunidade ou dende unha concepción do poder é a manter, asumir un principio rector que lle dea consistencia no tempo a aquilo que de entrada fica fracturado. Con todo, por outro lado, asumir este tipo de fracturas vai levar consigo consecuencias tamén no referente á propia concepción de subjetividade ou á propia concepción do eu, que non podería senón estar unido a unha concepción do outro ou das alteridades ou como se queira chamar. Bueno, aproveitando a sorte de estar aquí, claro, eu diría que esta tentativa de buscar un principio reitor foi moi habitual na propia historia da filosofía, na historia da filosofía da linguaxe e na historia da metafísica. Non é casualidade cando esta se refire case exclusivamente ao que sucede na presencia ou o que é efectivo na presencia. Isto probablemente ven de Aristóteles, e se me permitides, gustaría dicir dúas cousas de Aristóteles, que é a partir do concepto de posibilidade de Aristóteles que se entrevea, digamos, a operación a través destas consecuencias que poden ser de interés para falar das fronteiras ou da instauración de fronteiras. Por que digo isto? O concepto de posibilidade de Aristóteles, como se sabe, asume a diferenciación entre potencia e acto, dalle predominancia, sempre en todo lugar, a cuestión do acto, asume o principio de non contradicción
menos claramente o do terzo excluído, pues, para avanzar, para ir fixando aquilo do que si un pode tratar, é dicir, para ir separando, obrigado polas determinacións, separar aquilo do que se pode falar daquilo do que xorde ou xunto ao que residía previamente, que ou ben non é unha fronteira, ou ben, de ser unha fronteira permeable. Por iso, en cada uso da linguaxe, ou en cada palabra, ten lugar, digo, unha separación e unha ruptura do mesmo xeito que na comunidade hai unha decisión a partir da cal nace algo, en tanto nega aquilo que desde ese instante queda atrás e supera. No fondo, así traballan todos os conceptos, o que fan é que definen o que son en base a aquilo que non son. A súa delimitación van desprendéndose dunha serie de matices os que vivían e que permitían que precisamente fosen o que son, o que eran. Eses restos que fican atrás, que fican diseminados, parece a min que non perden a súa importancia, a súa efectividade polo feito de quedarse atrás, aínda que isto se esqueza. A posibilidade pretende realizarse, aínda que para iso renuncie á contaminación na que tiña máis sentido. Vivir niso, pola contra, reflicte un paso previo e oposto á delimitación do posible, e sería unha maneira de falar de algo, por exemplo, do imposible. Imposible non, dende logo, como nun sentido habitual do termo, pero sí no sentido de negar aquilo que afirma Aristóteles. É dicir, se a posibilidade pensada dentro do esquema de potencia e acto, na que o último, o acto que fai é realizar simplemente a posibilidade que está latente no primeiro, na potencia, o acto, só o acto é verdadeiramente, manténdose a potencia como moito nun non ser relativo. É dicir, algo que pode chegar a ser ou pode que non. Pode que chegue a algo ou pode que se perda. Claro, a mí isto me parece un error. É dicir, pensar que o feito de non chegar á realidade efectiva da presencia implica que iso fica desactivado, sen importancia, porque xa pasa a ser imposible, porque precisamente non se desenvolve a partir da posibilidade, creo que é un problema. Obviar esta dimensión leva a unha posición realista, que dende logo non é a que veño aquí a soster. Unha posición realista, o único que afirma é o constituído, o que perdura no tempo, o que aguanta. Só fala de poder, só fala de comunidade establecida, instaurada. Non fala do verdadeiramente importante, que aquilo que fai que as cousas podan chegar a ser, inda que, insisto, acaben sin ser fixadas na efectividade presente. Colocándolo no outro lado, chamémoslo imposible, se queremos, enfrontarse a iso implica que imos a barallar sempre, facer unha conformación única, unha ensamblaxe única en cada instante, en cada proceso, inda que non perdure, os acontecementos non perduran, non é o seu objetivo, non é o prioritario no asunto, onde o que se efectúa non é o único importante, ou polo menos non negue simplemente aquilo que fica atrás na súa realización, senón que tente escoitar de alguna maneira iso que fica detrás. Chamémoslle a isto fantasmas, ou espectros, ou restos, ou posibilidades non realizadas, ou potencia difuminada, ou o que sexa, non? Pero, bueno, a mí interésame dicir que isto é importante, para mí é importante. E máis, obviar isto, non dar importancia a isto polo feito de que non haxa
vexa ou non haxa un plan, unha misión, unhas regras claras que guíen a nosa maneira de actuar políticamente, creo que é un erro, de novo, un erro. Que algo non sexa presente non significa que non exista, e, por tanto, non elimina o problema. Outros pensadores falan desta dicotomía a partir da idea do actual e do virtual. É a mesma idea que plantea Aristóteles, só que estes autores, tipo Bergson ou tipo Deleuze, si plantean a importancia da virtualidade. É dicir, aquilo que non chega a realizarse, o que queda atrás no proceso de constitución, da constitución da realidade, da constitución do real, aquilo que queda atrás, e de que non chega a presencia, así influe nela, de algún xeito, xuntando ou desligando xunturas a través dunha serie de conformacións, inda que sexan momentáneas, insisto, de maquinacións, dunha peza que maquina con outra, ou dun circuito que se crea momentaneamente, ou dun pregue que tú fas con outro en determinado momento, que tal cousa fai con tal outra en determinado momento, ou se si, e mañá non, aquí si, e ali non. Todo iso é o que está en xogo e se conecta, inda que sexa de forma provisional e inda que sexa de forma contingente. Vale, se cadra, esta é a mesma situación, ao meu xuízo, da relación que hai entre a potencia e o poder. Entón, para poder falar do común deste discutible punto de vista, se cadra non sería senón esta fisura o ser común, o que nos podemos falar como ser común, o que nos une e separa a vez. O que pasa é que iso non implica que as fisuras remitan a unha plenitude, sexa anterior ou posterior, sexa unha plenitude da que un ven ou sexa unha plenitude a que un aspira, pechar as fisuras, nin, por tanto, a unha carencia originaria que ao mellor é o que se pretende recuperar coa construción dunha comunidade, ou polo menos dunha comunidade ao uso. Ao contrario, se non se asume esta partición ou esta fractura compartida, aquí, por exemplo, Jean-Luc Nancy fala de partage, dando a entender que o partage é compartir, é repartir tamén, pero ao tempo é ruptura, escisión, dislocación ao tempo. Digamos que intentar impedir que os desvíos que hai non sexan simplemente momentáneos en camiño a unha identidade primixeña. Cal é unha das problemáticas da comunidade? Pois unha comunidade asume unha misión dada ou un obxectivo cumprido, a partir do cal pode considerar que no seu obrar hai unha finalidade, ten que haber unha finalidade trazada de antemán, ou unha serie de regras que hai que seguir. Bueno, o feito de falar de común ou de falar do con, do ser con, ou como queramos, apela a compartir, pero iso pode referir a un espazo, compartir un espazo, pode referir a compartir un contacto, mas tamén ao ser tocado por algo, ou caer xunto aquilo que che toca. Eso sí é un con, eso sí é un común, que, por certo, é unha das maneiras de falar etimolóxicamente do que se coñece como un acontecemento. En este sentido tamén é algo común, porque aquilo que cae, que ven de tango. Bueno, entón, se faláramos dun estar xunto, obrigaría a falar dun tipo de ensamblaxe ou conformación, ou que sexa que non fora de corte homoxéneo, é precisamente que non fora unha comunidade onde o común se suicida ou se deixa de lado en aras de recuperar unha misión ou un plan de antemán ou unha serie de normas que hai que seguir pechando as potencialidades inherentes no momento.
A política, deste punto de vista, sería aquilo que podería facer conscientemente a experiencia do compartir, non como unha obra que fabrica comunidades nas que algo pasa a estar ao noso servicio, como un utensilio que nós podemos empregar, que podemos usar, senón que si non se pecha o acto, si se intenta manter aberta a potencialidade do asunto, exixe manterse aberto ao outro, sexa o que iso sexa. Estar aberto ao outro, un outro que non se cadra, pois non ten rostro, non é simplemente aquilo que un ten ao carón, senón é algo co que un pode formar peza, maquinar, en determinado momento, que ni siquiera é necesariamente humano, que perfectamente pode ser natural ou ni siquiera ten que ser tampouco natural, mas deste punto de vista o común exixe unha apertura e unha conformación. E a disposición de apertura das susceptibilidades que se poden querer facer cargo disto sería o que daría lugar a que o común se efectuase e non como simplemente como unha finalidade que se efectúa na instauración dunha comunidade, sino que é só no encontro co outro cando o común ten unha oportunidade, inda que non fique no tempo, insisto, intentando respetar a súa non sei, potencialidade ou virtualidade ou como querades chamar. Entón, como estamos afeitos a pensar simplemente no acto, a pensar simple ou maioritariamente, cando menos, na presencia, no efectivo, sen un proceso de transformación interna, non hai alternativa tampouco de pensamento neste sentido. Nos podemos enviar sinais ou lazos, vale? Cara aos que os outros, o outro, se pode agarrar para poder maquinar con aquilo do que tú previamente faz parte tamén, que sería unha construcción común. Mas o feito de que ti envíes algo, que tipo de sinal, non significa que ese sinal vai a ser recibido ou non quede polo camiño ou non chegue ou non chegue a porto, chegue ou non chegue a destinatario, porque precisamente ten que estar por necesidade, segundo esta construcción, ten que estar por necesidade fora do control do suxeito. Mas se cadra chega. O que pasa é que se cadra chega, mas se cadra chega tarde, ou chega noutro momento onde a situación xa cambiou e entón sen efectividade práctica para moitos, pero sin embargo relevante para todo o que o rodea nese momento, o que é simultáneo e co cal forma un circuito. Entón, neste sentido, as decisións, ata que non se plantean esta dimensión non efectiva, pois realmente non teñen lugar. De algún modo é esa outra dimensión a que verdadeiramente toma a decisión ou a que fai algún tipo de construcción momentánea contigo para tomar esa decisión, e sen esa dimensión non hai unha decisión previa, hai simplemente un control por parte do poderoso. Todos somos poderosos en determinadas situaciones, eu digo no peor sentido da palabra, sen esa dimensión que intenta conformar co outro sen impoñerlle as túas normas ou as túas categorías ou a túa linguaxe, sen iso non hai común que valga, porque o común non preexiste, senón que o común como moito se produce en base a novo tipo de relacións que darían lugar a un novo tipo de susceptibilidades, onde o común revelaría esa dimensión do outro, porque sería o que ten lugar sempre a través e a partir do outro. Entón, a susceptibilidade non é un suxeito, no sentido clásico, e non se podería facer cargo en ningún caso dunha comunidade, salvo que a comunidade fose, parafraseando aos mestres, fose imposible ou inconfesable,
pero non en todo caso ao uso, senón unha comunidade que estivese en vías de constituirse, solamente en vías de constituirse, porque no momento da Constitución unha parte ben importante do asunto xa fica atrás. Estar en vías sempre de constituirse implica tamén estar sempre actuando a vez as dúas dimensións, o virtual e o actual, o posible e o real, ou, se credes, actuar tamén o efectivo e os fantasmas que se intentan deixar atrás, pero que siguen tendo unha dimensión inexorable para nós, para intentar fuxir dentro do posible das pechazóns que os poderosos tentan construir a partir de construcións que se estabilicen e aguanten no tempo, sexa isto un partido político, ou sexa unha serie de normas de actuación, ou sexa unha serie de obxectivos claros e delimitados, deixando a potencia da que se alimenta todo ese tipo de construcións no tinteiro, cando menos, a medio plazo. Entón, nada, disculpademe de novo, pero a mí apetecíame reflexionar sobre este asunto, e fico moi agradecido.